Chegan as festas da cidade e o Concello pon en marcha unha campaña para informar e facer un chamamento á cidadanía para que se ve ou sofre algún tipo de acoso chame aos teléfonos 091, 092 e 112, teléfonos dos servizos de emerxencias. E que a cidadanía que está nas festas e que participa de todas as actividades culturais e festivas desta cidade e de outras, pois xa non queiran virar a cara ante esas circunstancias e se sintan un pouco interpelados e solidarizados cas situacións de peligro, de violencia que poden sufrir mulleres e tamén o colectivo LGTBI, que é un colectivo tamén moi vulnerable e que sufre bastantes agresións ao respecto, non? Ademais de facer un recordatorio de que se chame a Policía Nacional, Policía Local e Emerxencias, se ves ou sofres calquera tipo de acoso, o Concello despregará lonas en distintas partes da cidade con lemas como "Non te pases ningún pelo, tío", "Se queres ligar, empeza por respectar", "Se ves algo raro, chama, as festas son para todos", "Se alguén o pasa mal, non é unha festa", e inclúese, ademais, un chamado específico para non permitir abusos na comunidade LGTBI. Gústeche quen che guste, a nós gústanos ti. Pois vamos a despregar bastantes lonas ao longo da cidade con frases, como digo, que xiran en torno a este enfoque que lle damos á campaña desde Pontevedra, pois advertíndolle aos agresores que están sendo vixiados e tamén chamando pois a xente a que se solidarice e que faga uso das forzas de seguridade que son as que saben traballar. Por outra banda, a presenza policial que vai haber na rúa durante os días das festas de Peñas sumarase un punto de atención directa que estará no propio Concello, na rúa Michelena número 30, o que as persoas poderán dirixirse no caso de presenciar ou sufrir algún tipo de incidencia.